Do punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, a decisión que tomou o Consello de Administración da Caixa outro día é unha das decisións máis negativas para Galiza nos últimos decenios. Unha das máis negativas. A Caixa deixou de existir con esa decisión, transfórmase definitivamente nun banco. Estamos diante da crónica dun atraco legal. A decisión de convertir a Caixa en banco é un atraco legal, pero é un atraco. É a crónica dun novo retroceso para Galiza, que ten responsables. Dende logo, os directivos da Caixa, algúns deles máis preocupados por blindar o seu futuro que por servir aos intereses de Galiza, e políticamente Partido Socialista e Partido Popular, Partido Popular e Partido Socialista, urdidores das reformas legais que levaron e levan a bancarizar as caixas, reformas legais ao servicio dos intereses da gran banca española, ao servicio dos intereses e das propostas do Fondo Monetario Internacional. E tamén é a crónica do fracaso político do señor presidente da Xunta, do señor Núñez Feijó, que vagua arriba, vagua abaixo, pasará a historia como presidente que contribuiu á desaparición da Caixa Galega. Un presidente que, como foi notorio en todo o proceso e nós o advertimos e o denunciamos no seu momento, foi incapaz de liderar a defensa da Caixa, a defensa dos intereses galegos. Polo tanto, esta decisión se poderá querer avaliar como se queira. Se poderán facer os cánticos que se queiran a respecto de que isto era a solución á caída para o país e que ademais vai ser toda unha fonte de bondades para nós. Pero a realidade é que a partir de aquí, o que o centro de decisión do banco vai a estar en Galicia é mera quimera, máis alá do domicilio particular de algún directivo. En segundo lugar, a obra social desaparecerá, entendida como entendíamos até o momento, e pasará a ser unha obra social semellante a de calquer outro banco. En terceiro lugar, pretender que unha entidade convertida en banco sirva para que centre a súa actividade ao servicio da economía galega volve a ser pretender calquer cousa que non ten nada que ver ca realidade. Un banco naturalmente actuará como calquer outro banco na búsqueda de beneficios e polo tanto investindo donde pense que os vai a conseguir, máis alá de que unha vez aberta esta vía, evidentemente poderá acabar no futuro en mans de outro banco foráneo, e iso non é para nada descartable. E por último, a transformación en banco, desde logo, perxudicará a prestación de servicios bancarios, tal como se podían entender desde o punto de vista da asistencia da Caixa, sobre todo nas poboacións máis pequenas, nos núcleos de poboación máis pequenos, e desde logo traerá problemas de emprego. Haberá problemas para os empregados e as empregadas da Caixa. Polo tanto, esta é a nosa valoración. E un último comentario. Eu creo que os galegos e galegas teño dito moitas veces que non nos merecemos a burla política que algúns dirixentes fan ca súa actuación, a burla que fan sobre os galegos e as galegas. A mí me parece que é absolutamente inaceptable que ao mesmo tempo que o Tribunal Constitucional acepta o recurso de inconstitucionalidade presentado pola Xunta de Galiza tarde, mal e arrastro, ao mesmo tempo que se suceda, o señor presidente da Xunta este aplaudindo xustamente o contrario, este avalando a constitución de un banco. Si isto non é unha burla política, dende logo xa non sei o que é burlarse políticamente dos galegos e das galegas, non? Polo tanto, concluyo dicindo que nós, dende logo, tivemos unha posición coherente na defensa da Caixa, que nós advertimos, e nas hemerotecas está, que iba a suceder
si se iba polo derrotero que se trazou por parte do presidente da Xunta co apoio do Partido Socialista. Nós tamén dixemos no seu momento que Galiza estaba nunha situación de emerxencia nacional e a decisión de convertir a Caixa nun banco non fai máis que avalar, que confirmar esa tese. Sin embargo, xa sei que en este panorama negativo quedará sempre decir, porque hai que decir, que ante isto hai que reaxir. Hai que reaxir, ¿no? Pero en calquer caso, que se reaxa ou non, é decisión colectiva, ¿no? Da xente, decisión colectiva dos galegos e galegas. Nada máis e moitas gracias.